Eu chámame José Torrado Mariño. Eu fun pescador casi desde que nacín. Agustín Chousa Avilés. O meu traballo sempre pesca. O peixe, había moito peixe, o peixe casi prácticamente salía ás playas, pero non había cartos para compralo. Ese era un problema. O que valía era a comida. Por exemplo, pan, os artículos de primeira necesidade. Bueno, fame, como dixe outro, había que comer o que había. Había que comer bolos do pote, había que comer bolos do pote. Eu nacín o 31 e con 5 anos estallou a Guerra de España. Así que xa se pode imaginar, non? E logo despois ainda veu o peor aínda. Durante a Guerra de España ainda non sentimos tanta necesidade. Había o que había, pero non tanto. A necesidade veu verdadeiramente nos, no, na década dos 40. Eu cando viña do mar, ao mellor o día que non íamos ao mar iba á escuela para aprender a ler e escribir. Non máis. Eu non tuve estudios. A década dos 40, depois xa fei como a época da anemia. Aquí pasouse moita necesidade, moita fame. O que diga que non, está mentindo. Cando morreu meu pai, querían nos mandar para San Lucas de Barrameda. Eu non quixen, para os colegios de huérfanos. Pero non quixen marchar. Tiña meu hermano que levaba eu 6 anos, tiña 4 anos, e outra hermana tamén, e non quixen. E xa tuve que empezar aquí ao mar. Eu empecé porque era o único que tiña na miña casa. Cando eu nacín había un botiño. Había un bote. E meu pai era como naceu tamén ao mar, como a min, pois. Como empecé? Pois empecé aos 10 anos de rapaciño, quedara sin pai, e con tres hermanos, éramos tres hermanos, e tuve que ir para un tío meu aquí, en unha dorma. E despois, hasta os 17, pois, anduve aquí. O noso era ir a pescar, nada máis. Non tiñamos arte ningunha, máis que a liña. E bueno, traíamos peixes, pero non había que nos comprara, que nos pagara. De feito, miña nai tiña que ir á aldea a cambialos por produtos do campo, por comida. Patatas, millo, fariña, pan, eso, non? Aquí non había modo de vida. Aquí era a pesca, aquela andaba ao adeixo, o peixe que fora, pero sempre ca liña. Non son tamén como daquela, parece que non iba ao que, terra, que non iba a Terra Nova. Non era, vamos, mariñeiro, porque cando viñamos de Terra Nova facían lume, traían cartos e pimar. Bueno, pois eu tamén tiño que ser como eles, vou ir a Terra Nova. Embarquei de contramestre nunha vaquiña pequena. Botei pouco tempo. Pois levei un hermano meu que quería vir no ano 60, 61, que o pobre morreu. O día de Nochebuena, o víspera de Nochebuena, viñera eu de Terranova, estuve con el, que vin para a casa, e dixen que viñera cando a min, que para o ano que viña para Terranova, que non, que. E así pasou. E que chegamos de Terranova, viñamos para a casa, e aos poucos días avisaron que morrera. O mar é imprevisible. O mar hai que terlle moito respeto. Moito, moito respeto. E non hai que fiarse. Non hai que fiarse nunca. E ainda con todo respeto, con toda a precaución, ainda pasan cousas, non? E, bueno, pues, outra desgracia máis na familia. Pai afogado, hermana afogado, meus tíos afogados. Unha familia todos no mar. Así. E despois marchei para Terranova outra vez noutros barcos máis grandes. Hasta que me retirei. O mar, eu digo, o mar é moi traicionero, non é tal. O mar é noble. O que ten que entender o pescador é como funciona o mar. Iso é o que ten que entender. É respetalo. O mar non hai que terlle medo. Non hai que terlle medo, pero respeto sí. Cando, home, tens que ser un pouco prudente. Se unha persona ignora o que debe ser ignoro, non debo meterme aí. Debo ser prudente. Eu cando me casei botei 8 meses de mar. Unha marea. E coña vou para Terra Nova que así moito menos días de mar, co fresco. Oh, todo me saleu ao revés. En vez de botar 3 meses, botei 8. Eu, cando cheguei o rapace, xa tiña 2 meses. Botei 8 meses alá, cando chegou, miraba para min e non era nada, que era, estaba na cuna. Xa se miraban.